a outras formas de regionalismo pode ser interesante. Porque, claro, o que Eloi atopa é que moita xente, incluso nos movimentos progresistas, regeneracionistas daquele momento, teñen, quizá, pensaba él, máis interés en encontrar formas de sobrevivir eles e seus privilexios de clase que en plantearse unha política de regeneración nacional no conjunto. Por exemplo, en unha disputa que ten nos anos 10 co ministro de Instrucción Pública, el señor Alba, que era un regeneracionista, discípulo de Skinner, etc. Insisto, Eloi está nese barco tamén. El foi becado por a Junta de Ampliación de Estudios, que parte tamén do mesmo tinglado de regeneración da nación. Pois atópase que queren os Instituto de Instrucción Libre de Enseñanza facer un instituto de enseñanza privada para as élites educadas, para as élites burguesas, progresistas ou liberales, e adoptar un rol de iluminación da nación. Eloi pensaba que o que tiña que facer o Estado é financiar, sostener e impulsar unha reforma xeral do ensino secundario, financiando e construindo institutos onde non se houbera, reducindo o número de estudiantes polas aulas. Por exemplo, os datos son peculiares, que non sexan clases de 150 alumnos, sino solo de 40. O sea, esto está dito en 1914, o sea, que imaginar como serían aqueles institutos. Bueno, eu ainda recordo estar en clase 80, o sea, que tampouco era para tanto, ¿no? Entón, o que había que facer era reducir o número de alumnos, fomentar a experimentación pedagóxica dos institutos, o que Eloi despois fixo, tanto en Toledo, tanto en primeiro en Ourense, despois en Toledo, despois en el Cardenal Cisneros, montando laboratorios e montando excursións e montando modos pedagóxicos novos. E isto o que había que facer e non, insisto, fomentar o que sería, posto en términos contemporáneos, unha especie de escola concertada, pero neste caso non de curas, sino de esta peculiar grupo que era os institucionistas, ¿no? Claro, a pregunta entonces que eu facía, por que anómalo o regeneracionismo de Luis André contra outros racionalismos? Por esta perspectiva nacional. Por esta perspectiva nacional, que é unha perspectiva que pensa que o que hai que hacer é facer o que eu chama a revolución, que non é solo o cambio da monarquía, non é solo a chegada da república, sino unha reconstrucción da perspectiva no que o país pode necesitar. O que pasa tamén é que Eloi non só ten esta idea, tamén ten un rasgo que o fai peculiarmente moderno, é a súa indignación. Por exemplo, vou citarvos un pequeno parrafiño, ¿no?, de Histrionismo español, uno de sus primeros libros, ¿no? Este patriotismo farisaico de una legión imbécil de políticos y de emprendedores débiles por codiciosos. ¿Qué será de esta nación mantenida solo por el aliento de una tradición moribunda y despiadadamente oprimida por un parasitismo sin límites? Dice, no quiero entonar elegías para lamentar sucesos que preveo, pero mi alma estalla de indignación al ver lágrimas de cocodrilo sobre el cadáver de una nación indefensa a quien hemos bárbaramente asesinado, ¿no? Esto está escrito en 1913-14. Veis, a idea de indignación non é miña, é súa, ¿no? Un nota a ler os seus textos que está cheo desta indignación
que coherencia intelectual e incapacidade política, penso, como decía onte tamén Alberte, que quizá falta de maneiras no trato social, pero que ten esta raíz de unha perspectiva política nacional, unha perspectiva intelectual nacional que está sistemáticamente frustrada. A indignación de Eloi e Luis André explora moitos niveles, recorre moitos niveles, dos niveles máis sistémicos, máis económicos, aos máis cotidianos e caseiros. Desde fala dun capital parasitario hasta o caciquismo político de casa, desde unha cultura máis ensemesmada nos seus narcisismos hasta o esquecemento e o desprezo das necesidades do povo, de pau e de cultura. É tamén unha indignación política, dada a carencia dun Estado nacional que estivera á altura das necesidades reales do país, na economía, no texido industrial, nos transportes, nas formas de propiedade, no ensino. Dado todas esas faltas, parece que é necesario cambiar a maneira de pensar o país, España e Galicia. Que é o que se atopa Eloi cando vai fora e ve esta cousa que xa lle oía con novos ollos, non? Na emigración, nos estudios, Eloi atópase con un momento raro, extraño, na filosofía, na cultura europea. É un momento en que as grandes filosofías do XIX xa están a morrer e nascen unhas novas disciplinas, as ciencias sociales, estas que nós agora tomamos por cousas a vida, a psicoloxía, a economía, a socioloxía, estaban nacendo naquel momento. E un facía estudios de filosofía, pero un facía estudios de todas estas cosas xuntas. Por eso non é raro que Eloi, cando escriba das ideas de Kant e despois dos ferrocarrís de Galicia, das ideas de Wundt, das ideas de Hegel e despois dos problemas do ensino do país. Está todo mezclado e utiliza todo tipo de recursos para tratar de articular un pensamento. Hoxe nós temos un problema, como lle preguntamos aos economistas, así tamén van as cousas, claro, como solventades vos isto, ou preguntamos a un sociólogo por que temos poucos nenos, pero o pensamento complexo daquele momento, penso eu que sería bo recuperar en parte tamén esa complexidade, pois tomaba todo por xunto. Entón, estudiar daquela filosofía era estudiar metafísica, como facer ciencia. E el presenta un mapa, por exemplo, cando regresa a España, da cultura europea e da cultura alemana en concreto. Su libro, eu penso que é un dos mellores que ten, Mentalidade Alemana, que é un traballo dunha solidez impresionante. Unha magnífica cartografía do que se estaba discutindo e como se discutía na Alemania entón. A Alemania era certamente a luz intelectual europea, os heredeiros da Ilustración estaban ali. É un mapa, insisto, ben feito, con vos traballo, con vos literatura de primeira mano, e o que chamamos hoxe literatura secundaria, es dicir, os que comentan os libros primeiros. E destacan dous análisis en ese libro e en súa mentalidade, e explican despois o desarrollo da súa mentalidade, e explican tamén por que lle interesou recoller de novo cousas de súa vida pasada. O primeiro que lle interesa é Wundt, con que fai os estudos de doutoramento, con que fai a investigación sobre o linguaxe mediterráneos, que é citado por Wundt, e con quen pasa máis de un ano no laboratorio. E o segundo é Eucken, o premio Nobel, que temos ali cartas, e tendes cartas ali reproducidas, que son os seus dous maestros, máis que seus dous profesores.
son como súas dúas almas tamén, non? Un é un científico, malía que metafísico ao mesmo tempo, non? Que lle forma na pasión por os datos, por as realidades concretas, por medir estadísticamente, medir con segundos, medir con minutos, medir con metros, medir con centímetros, non? Os feitos materiales da sociedade. Si temos unha España que non está á altura de se mesma, por qué? Pois imos medir as carreteiras, imos medir a produción agrícola, imos medir... E non só medir, sino tamén experimentar como se podería facer de outra maneira. Eucken, o outro maestro, é, en cambio, un vitalista. É un home de unha concepción do mundo onde o importante non é a intelixencia que mide, sino a voluntade que crea. E isto para Eloy foi, como xa fora con a idea do tesón que aprendeu do seu avó, isto para Eloy foi importantísimo. E lle deu a pasión que penso que teña, non? E Eloy o describe así. ¿Cuáles son los caracteres y cuál es la amplitud de esta nueva vida que Eucken, con tanto espíritu de apostolado, nos predica desde Jena? Ante todo, esta vida, para él como para Goethe, es acción. En outros momentos cita o principio do Fausto de Goethe, in Anfang war die Tat, en el principio foi acción. Y acción que lucha para afirmarse, no se desenvuelve plácidamente sin contradecirse. Precisamente los obstáculos son la condición del crecimiento de dicha vida. De ahí su nota antiintelectualista, por una parte, y su oposición a la mera cultura humana basada precisamente en la técnica, en las matemáticas, en las ciencias naturales y en la economía, por otra. Esto da un carácter fundamentalmente aristocrático a la filosofía de la vida de Eucken, para quien, como para Nietzsche, y dedica varias páginas a Nietzsche, contemporáneo suyo en la Universidad de Basilea, los filisteos y beocios de esta burguesía improvisada con el nuevo régimen capitalista, lejos de servir para purificar e intensificar los valores de la vida espiritual, no hacen otra cosa que falsearlos en un burdo comediaje, siendo el histrionismo, el título de su primer libro, por consiguiente, la enfermedad endémica de toda falsa cultura. Como poden ver, a concepción que la topa de vida e de proceso creativo e de falsificación do proceso creativo no histrionismo, no teatro social, esa mesma idea que está desarrollando, que desarrollou en histrionismo, é uno de los elementos fundamentais que el toma de Eucken, ¿no? E hasta el final non se sabe se está falando de Eucken ou se está falando de se mesmo, ¿no? Ou está falando de España al falar de se mesmo, ¿no? E máis adiante din esta última cita: hazte, asumiéndote a ti en el universo sin perderte en él, como una gota en el mar, sintiéndote vivir en él serás más que él, sintiéndote vivir en él serás más que él, sin dejar de ser y estar en él. Esta concepción cósmica, la vitalidade nietzscheana, incluso euckeniana, é crucial tamén para este sentimiento de buscar forzas para facer algo con este país, ¿no? Non só descubre os alemanes, estos que falei, ¿no? Tamén esos anos descubre os pensadores americanos, en concreto William James, Emerson, e son o que serían o fundamento do que despois se chamou, e el chama directamente, pragmatismo. Pragmatismo é precisamente o tipo de pensamento que non é o que dicimos, o ser pragmático é operativo, non, pragmatismo é o pensamento que pensa que o pensamento é acción, e ten que ver co pensamento de acción. Un dos seus textos máis bonitos, que é unha discusión sobre Don Quixote, na Ética Española. Ética Española ten moitas ediciones, a última delas é do 34, non? 33, 34, non recordo a feita, a data. Está discutindo, e discute con Unamuno con moita cordialidade, é dicir, e moito respeto,
quere pensar que Don Quijote non é un loco, que Don Quijote non é un iluminado, que Don Quijote o que é un enamorado da acción. Non hai que pensar as cousas fora da realidade feita, sino facelas para poderlas pensar mellor, non? E esas páxinas que dedica ao pragmatismo son das mellores cosas que podese ler de Eloi, non? Bueno, isto é o que ela topa ali, pero o problema que tiñamos é que quedou pendente era bueno, esta España que vese mellor o que doe dela desde fora, con este bagaxe que el ten, que podemos facer caela, non? Bueno, o que Eloi propón é unha concepción de unha actividade política, unha visión política basada en unha idea de Estado. Estado non é a administración central do Estado. A Estado é a articulación política dunha comunidade política. Como se pensa esa comunidade política? E para Eloi o Estado ten que ser a conciencia executiva, a conciencia intelectual dun pobo. O problema que temos en España, el o discutirá moitas veces, é que non somos un único pobo, somos moitos povos. Como se pode solventar isto? A solución de André é unha solución federalista, como era federalista a solución da Primeira República. Escribirá nos anos da Segunda República, pois precisamente en ese sentido, falará de estados, Estado galego, Estado catalán, Estado vasco, en unha federación de estados, non? Que é un Estado nacional para él? Isto ten muitísimo traballo feito sobre isto. Un Estado nacional forte é un poder regulador da economía, o primeiro. Non é simplemente a representación simbólica, a bandeira de unha nación, é un poder regulador da economía. Por exemplo, fala el, e non é falar pouco, que tense que regular o salario mínimo, cosa que xa para nós é unha cousa obvia, pero tamén da renta máxima. Isto non sei se nos damos conta do que está a significar, pero significa, claro, que as rentas ten que ter límites. A falar de renta máxima era unha cousa que en seu tempo leín moitas cosas para topar se a idea era suxa ou de onde era. É unha cosa que non é clara. Claro, este poder regulador tan forte da economía e da vida cívica e da vida cultural, para nós que hemos vivido despois no século XX e no século XXI o que pode significar un Estado nacional forte, hemos visto as sombras e as partes negras desto, os totalitarismos do siglo XX, danos un pouquiño de inquietude, non? En parte, as miñas inquietudes cando eu leía a Luis André eran estas. Bueno, isto pode ser, en efecto, como llamaban a Costa, fascismo ou prefascismo, non? Ou tamén pode ser totalitarismo social ou socialista, si queren, non? Ou comunista, si queren ponerlo así, non? Nos anos 30 e os anos 20 as cousas eran moito máis confusas. E atopamos xente que eran parte do movimento socialista que acaban apoiando soluciones dictatoriales e xente que, non obstante, se mantén na distancia das dictaduras, non? Saber hoxe cuáles son os límites de un poder nacional forte, de un poder estatal forte, pues significa non olvidar os infernos da historia europea do século XX, non? Pero penso que André, a pesar dos riscos que ten esta idea de Estado nacional, ten al menos unha idea que lle evita caer en concepciones totalitarias da política, María, que algunas veces a retórica lle leva donde non debe, non? E o que lle evita levar aí é unha concepción radicalmente democrática
do que é o exercicio do poder republicano. O sea, o Estado ten un papel orgánico de organización da vida social, de regulación, como dixo, por exemplo, na economía, pero tamén nas institucións de produción social e de produción da cultura en general, ¿no? Eso é verdad. Pero al mesmo tempo está en unha forma de exercicio político que é radicalmente democrático. Él nunca abdicou deso, ¿no? Él nunca pensou que eso tiña que desaparecer, ¿no? O carácter democrático, é dicir, representativo, que Lowy predica, quedou moi claro en sus últimos traballos en democracia social y en la idea de democracia social y representativa que Lowy formula. Habla de un Estado basado en las ideas que otras veces critica por la manera como los franceses las desarrollaran, de libertad, igualdad y solidaridad, traduce así fraternidad. Habla de los ideales republicanos que se fixeron a lo largo del siglo XVIII, XIX y XX, ¿no? Su oposición política al final acaba siendo partiendo desde un liberalismo radical. O término liberalismo non significaba, non debería significar o que significa hoxe o liberalismo económico. O liberalismo é a loita contra o vello régimen dos privilexios. É un liberalismo radical, pero que cada vez vaise acercando máis a posiciones socialistas, e o 31 fala da nosa revolución como un tránsito del liberalismo al socialismo, ¿no? Para facer unha revolución que fora capaz de crear, conservar y propagar la cultura espiritual con plena y consciente solidaridad. Por iso moitas veces fala desta forma de revolución como unha revolución conservadora, pero conservadora claramente non é reaccionaria, non é conservar o poder, é conservar os valores e o subera de a vida nacional. Bueno, estas teorías do Estado Nacional teñen hondas raíces, antes se estudia na filosofía e no pensamento alemán, sobre todo, pero tamén